As accións postas en marcha mediante o Plan de Banda Larga de Galicia dende mediados de 2010 permitiron reducir a máis da metade a poboación sen acceso á rede en Galicia. Foi solicitalo a Telefónica e o concederon. Hai algunha vez que ten habido algunha pequena avería e acuden inmediatamente, están moi preocupados por este tema. Creo que para Galicia é importante esa comunicación no rural. As medidas adoptadas dentro do Plan de Banda Larga de Galicia permiten unha revalorización da vida no rural, tentando facilitar os mesmos servizos e a mesma calidade de comunicación que se estivese nunha cidade. Lle pode interesar tamén por buscar ou comunicarse con algún familiar no exterior. Eu creo que é importantísimo, hasta dentro do plano médico, se ten unha enfermedade tal, hasta pode consultar a enfermedade por internet. Eu creo que é imprescindible ter esa comunicación, non? Cada día 137 fogares accederon a internet por primeira vez grazas ao Plan de Banda Larga de Galicia.